En Goián hai unha palabra que non se traduce, unha palabra que non se disfraza, vístese. Aquí o tempo non pasa igual, aquí a memoria sai á rúa, berra, canta e ri de todo, mesmo de si mesma. É un sentimento. Cuando ves e o vives dende dentro, cambia totalmente o concepto. Entonces é algo máis de como vive cada un por dentro, máis que o que che poden contar realmente. Non sei que ten, pero é certo que algo ten e que cando chegan eses meses previos do entroido, pois a todo mundo que se identifica con él, que o vive, que ten esta experiencia, pois nos marca e como que nos prepara por dentro, nos mete ese gusanillo, esa esencia. Eu penso que porque o vive todo o pueblo, desde o máis pequeniño ao máis maior. Entonces, como é unha tradición de xa hai moitos anos, xa se vai generando nas mesmas familias. Non é só unha festa, é un pacto entre xeracións. Un ritual humilde. Por fin chegou o momento do descomunal contido. Cocidos haberá un cento, mais como a este, unido. Un exceso necesario. Houbo que non inventou cando non se podía dicir o seu nome. É algo que eu viví na miña casa porque meu pai era un home moi festeiro e o carnaval era a mellor festa para ele. E hoxe, latexa máis forte ca nunca. Porque mentres haxa alguén disposto a vestirse de entruido, o pobo segue vivo. O que máis me gusta, a min, é ver a xente feliz, e que se divirte. A verdade que non sei como explicarlo, isto creo que hai que vivilo. Eu hasta me veñen as lágrimas aos ollos e me poño a pensar no carnaval. Entruido. 100 anos entrando na historia, porta a porta.